A continuación, a secretaria do Concello de Paradela, Paula Ramos Díaz, tamén secretaria do xurado do Gran Literario, vai dar lectura á acta oficial do xurado. Acta de constitución do xurado. Decimoprimeira edición, certamen literario Manuel Oreste Rodríguez López. Reunidos no salón de sesións do excelentísimo Concello de Paradela, sendo as 12 horas con 38 do día 23 de marzo de 2006, o xurado formado polos señores don José Manuel Mato Díaz, alcalde presidente do Concello de Paradela, como presidente, don Xoán Xosé Molina Vázquez, ilustrísimo señor delegado provincial de Cultura e Deporte, don Santiago Rodríguez López, fillo do homenaxeado, don Xesús Mato, crego, don Xulio Xiz, funcionario da Delegación Provincial de Cultura e Deporte, e don Xavier Rodríguez Barrio, escritor como vocais, e dona Paula Ramos Díaz, secretario do Concello de Paradela, que dá fe do acto. Constituído o xurado en forma e coa ausencia don Xavier Rodríguez Barrio e don Santiago Rodríguez López, procédese a calificar as obras presentadas e atopadas conformes ás bases no seu día aprobadas, realizándose dous primeiras eleccións. Os citados non presentes encomendan o resultado do seu exame e calificación das obras presentadas a don Xulio Xiz. Os membros presentes destacan a calidade das obras presentadas en lingua castelá e as que en narrativa redactáronse en lingua galega. O xurado, por unanimidade dos membros asistentes, acorda: primeiro, outorgar o premio de poesía a obra presentada baixo o lema Romanicus, titulada El haz y el envés. Aberto o sobre, compróbase que a obra pertence a don Restituto Núñez Cobos, con enderezo en Córdoba. Asimesmo, o xurado acorda outorgar 3 accésit no apartado de poesía. Accésit a obra presentada baixo o lema Ítaca, titulada Palabras de amor. Aberto o sobre, compróbase que a obra pertence a don Juan Lorenzo Collado Gómez, con enderezo en Albacete. Accésit a obra presentada baixo o lema Bandeira Esfiañada. Aberto o sobre, compróbase que a obra pertence a dona Alma Cid Fernández, con enderezo en Ourense. Accésit a obra presentada baixo o lema Mujer de Ébano. Aberto o sobre, compróbase que a obra pertence a dona Isabel Oliver González, con enderezo en Valencia. Segundo, outorgar o premio de narrativa a obra presentada baixo o lema Robinson Crusoe, titulada Raiolas no Fallado. Aberto o sobre, compróbase que a obra pertence a don Francisco Gozados Rivas, con enderezo en Forcarei, Pontevedra. Asemesmo, o xurado acorda outorgar 2 accésit no apartado de narrativa. Accésit a obra presentada baixo o lema Casiopea, titulada Pluriempleo. Aberto o sobre, compróbase que a obra pertence a don Juan Lorenzo Collado Gómez, con enderezo en Albacete. Accésit a obra presentada baixo o lema Os pétalos de Adila. Aberto o sobre, compróbase que a obra pertence a don Francisco Piñeiro González, con enderezo en Cervo, Lugo. E para constancia do tratado, levántase a presente acta por sextuplicado exemplar que é asinado por todos os membros en Paradela na data arriba indicada, sendo as 14 horas e 35 minutos do que eu como secretaria dou. Procédese a continuación a entrega de premios. Excusaron a súa asistencia, como xa comentou o alcalde. Os premiados en poesía, entón, decolle, en primeiro lugar, o premio de narrativa pola obra titulada Raiolas no Fallado, presentada baixo o lema Robinson Crusoe, o seu autor Francisco Rozados Rivas, con el domicilio en Forcarei, Pontevedra. O premio está dotado con 600 euros e diploma. E entre os accesis ahora os pétalos de Adila,
da que o autor Francisco Piñeiro González de Cervo, Vigo, ben conocido xa dos paradelenses polo seu vencello, pola súa vinculación con este certame literario onde foi repetidamente premiado. Francisco Piñeiro González.